solución. Todos, esta es una mala administración, aquí tenemos que dar solución. Dende o entroido pasado, moitas cousas sucederon. Din que goberno Rajoy e marchou Zapatero. Esta é unha mala administración, aquí temos que dar solución. En a Xunta de Galicia din que todo vai de perlas, pero no hospital seguimos cunha grande lista de espera. Esta é unha mala administración, aquí temos que dar solución. Libéranos, Domine, dos municipais que andan escaqueados. Das comisión de festas que tiran o talonario. Dos que prometen e logo non fan. Das obras que nunca acabaron e os baches que sempre quedan. Dos concelleiros municipais que parecen generais. Dos políticos de hoxe máis dos de mañá. Este androido está acabando e vamos que se riña para outro lado. Que quedó contento con las críticas. Mira,